Actualmente as persoas trans afrontan desigualdades que impiden que se garantan dereitos básicos como fogar, emprego ou seguridade. A marxinación e exclusión do colectivo comeza moitas veces na educación. Un sistema cómplice e un profesorado sen ferramentas para facerlle fronte á transfobia, que se reflicte nos numerosos casos de acoso. A discriminación institucional leva a unha taxa de abandono escolar que duplica a media, o que supón maior dificultade para un acceso á educación formal e, polo tanto, a un emprego, especialmente nas mulleres. Isto, sumado ás barreiras sanitarias, exerce unha gran carga psicolóxica, tendo un forte impacto na saúde mental, ámbito no que é especialmente difícil conseguir atención médica pública. Dende Erguer, reclamamos o aumento da formación de profesorado e persoal sanitario en materia sobre realidade trans e exiximos protocolos que garantan a igualdade e seguridade nos centros. Este 8 de marzo xa nos mobilizamos por todo o país e o vindeiro día 30 farémolo de novo pola visibilidade trans. As estudantes organizadas acendemos o cambio.